es todo historia. Damos voz a benvida a este acto de presentación das actividades que a Deputación de Pontevedra está a promover con motivo do 25 de novembro, do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Acabamos de escoitar a vocalista e compositora Nakla Shami, filla de dúas culturas, palestina e galega, interesouse pola música desde nena cando creou os seus primeiros temas. Despois de varias colaboracións, debutou co disco libro Na lingua que eu falo, unha mirada sobre os poemas de Rosalía de Castro. Trasladouse temporalmente a Xordania para indagar no canto árabe e a teoría da música oriental. O seu último traballo, Ela sabe a sol, nace desta estadía amosando a mestura de culturas que a caracteriza. Nakla é unha das artistas que participará no programa Mulleres en Acción Violencia Cero, que promove a Deputación de Pontevedra. Ela nos está a ofrecer un pequeno adianto da súa presencia nesta iniciativa. Unha iniciativa que na súa quinta edición fíxonos vivir inolvidables momentos a través de 25 accións. Thank you.
corazón vibra miña alma. Que guío meu pensamento, que se alza ao toceo e descende a terra. Oh, yeah.
luces, las estrellas quisieron hacerme feliz y dieronme como presente a vontade de cantar. No estoy a soñar ese mambico en buen lugar. Wow, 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 yeah. Wow, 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 yeah. Durme, meu amor. Durme, meu bem. Wow, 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 yeah. Wow, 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 yeah. Durme, meu amor. Durme, meu. Para contarnos todas as actividades previstas pola Deputación de Pontevedra con motivo do 25 de novembro, dámoslle a palabra a súa presidenta, Carmela Silva. Hola, bo día a todas e a todos. Esta situación de pandemia global impide que este acto poida ser un acto donde poida participar a cidadanía, porque hai reducción de aforos, e porque temos que coidarnos. Pero queríamos presentar todas as accións que imos a desenvolver para seguir berrando alto contra as violencias machistas e facelo preto do día 25 de novembro. Ese día no que o planeta todo grita en voz alta contra o maltrato, contra os asasinatos de mulleres no mundo. E o queríamos facer aquí, nun espacio nobre, onde temos que estar as mulleres, nos espacios máis nobres, porque todos os espacios son nosos, da metade da poboación das mulleres. Antes de contar cales van a ser todas as iniciativas, eu quero facer agradecementos. Agradecemento á deputada da área de igualdade, porque é quen dirixe esa área e quen pon en marcha as iniciativas, a todo o Servicio de Igualdade da Deputación de Pontevedra, a todas e cada unha das mulleres que xestionan todo o que facemos, que tanto e que ten permitido que sexamos a gran referencia da loita pola igualdade de toda Galicia. Así que, Lucía e o resto da equipa, miles de gracias polo traballo. A comisaria de Mulleres en Acción Violencia Cero e a súa ideadora, pensadora e alma, a Paula Cabaleiro, que ademais agora temos a sorte de que a nosa directora de Cultura. Grazas. Grazas polo teu compromiso, pola túa intelixencia, polo teu talento, pola túa creatividade. Moi particularmente, as 150 maravillosas artistas que van a formar parte a finais do 21 do programa Mulleres en Acción Violencia Cero. Hai mulleres. Hai mulleres, nin máis nin menos que 150, e son centos e centos e centos miles de mulleres máis. Hoxe lle pon voz e rostro a esas artistas mulleres da cultura, unha muller forte, empoderada, talentosa, cunha voz maravillosa, con unha capacidade de creación musical que asombra, unha muller que ten moitos recoñecementos, que este ano ademais tivo un dos premios máis recoñecidos en Galicia, o Martín Codas, Nagla, a gran Nagla. Hoxe o rostro e a voz de todas esas mulleres da cultura que tanto aportan. Así que de verdade, agradecementos.
Tamén antes de dar a coñecer a programación, quero recordar que este ano van 41 mulleres asasinadas, 41 mulleres asasinadas, e é un berro de indignación. Estamos enfadadas, cada día máis enfadadas as mulleres, e queremos que cada asasinato ocupe o lugar que lle merece para que toda a sociedade se poña en pé contra as violencias que padecemos. 1074 dende o 2003. 1074. Imaginade, si eso acontecera dende o 2003, de asasinatos por outro tipo de violencias, que ocurriría no noso país? Iría a xente ás rúas a protestar masivamente, pero claro, son mulleres. As levan asasinando dende fai centos de anos e, polo tanto, se queda nunha noticia moitas veces perdida nangún lugar. 1074 mulleres asasinadas, 1074 asesinos producto da violencia machista. E quería comenzar recordando, porque eso é o que pretendemos, co que pretendemos rachar cada ano coas nosas accións a prol da igualdade en contra da violencia machista. Hoxe comenzamos xa os actos. Comenzamos poñendo ás 11:45 a pancarta no Pazo Provincial aquí en Pontevedra e tamén na sede de Vigo. Unha pancarta que di: emerxencia feminista, posicionate fronte ao machismo. Non posicionarse, calar e estar ao lado do machismo. Así que hai que posicionarse en contra. É a única posición decente. Ademais, hoxe mesmo se iluminará tanto a sede de O Pazo Provincial nesta cidade de Pontevedra como en Vigo, co color violeta, co color que representa a loita das mulleres contra todas as violencias que sufren, e estará ata finais de novembro como un grito, como unha chamada de atención frente ao que está acontecendo. Ademais disto, o gran programa en contra da violencia, Mulleres en Acción, Violencia Cero. Esta é a sexta edición deste programa. Un programa que chega a todos os recunchos da provincia, a todos os concellos da provincia, os centros educativos, as prazas públicas, os espacios donde a xente nos relacionamos, porque temos que tomar conciencia, educar e tomar conciencia, e facelo no espacio que é da xente, no espacio público. Este ano, de novo, haberá 25 accións, mulleres da cultura que súmanse, que son voz e que son ese ariete fundamental para transformar, porque a cultura ten un enorme poder transformador. Así que voces de mulleres, talento de mulleres, poñendo a súa creatividade para lograr que algún día non teñamos que facer un 25 de novembro, porque teñamos conquerido a igualdade e porque xa non haxa discriminacións nin violencias contra as mulleres. Porque os datos que din son terribles, pero coñecíamos onte que no mundo, no ano, 243 millóns de nenas e mulleres sufriron violencias machistas. Sí, sí. 243 millóns. Aquí, neste país, vivimos 47 millóns. Fixadevos, é terrible esta cifra. 243 millóns. E Mulleres en Acción, Violencia Cero quere denunciar esa situación. Así que voltaremos de novo a estar no territorio
denunciando, demandando, promovendo, poniéndonos de pé en contra dos machistas, do machismo, do patriarcado, da negación dos dereitos das mulleres. A primeira será nesta cidade de Pontevedra, o mércores 25, a cargo de Janet Novas, protagonista do cartel deste ano. E o día 26, en Vigo, no Marco, a cargo de Mónica Aranegui. E logo virán as 23 seguintes accións. Dúas performances, dúas intervencións murais de gran formato, 4 accións de danza contemporánea, 7 accións escénicas, 6 accións musicais e 2 accións poéticas, a cargo de mulleres recoñecidas, recoñecibles e moi potentes do mundo da cultura. Este ano non podemos ter un catálogo en papel porque a COVID impide que poidamos facer este tipo de material, pero o imos facer. Por certo, quedou maravillosa Paula e Lucía. Encántame o cartel deste ano e tamén o catálogo. O imos facer digital. Por lo tanto, toda a poboación poderá acceder a ese catálogo para visibilizar todo o que imos facer durante o ano 21. Pero ademais, como estas mulleres coas que eu teño o enorme privilexio de traballar non paran de pensar, porque as mulleres pensamos todo o rato, levamos dende que estamos na terra pensando e creando, pois tamén vai haber algo novedoso, non? Que son máscaras, elementos de protección sanitaria que vamos a regalar en cada unha das nosas accións. Haberá 3.600 unidades. Me dicen aquí que é unha tirada limitada, pero eu creo que imos ter que facer bastantes máis, que son maravillosas as máscaras, que foron creadas por Laura Romero, por Gemma Marqués e por Lara Lars. Por lo tanto, na provincia de Pontevedra, muchas persoas terán esa máscara que tamén será un grito que tapa a nosa boca, pero que transmite moitísimos mensaxes, porque a veces se pode falar sin decir palabras, inda que as palabras son fundamentais para transformar o mundo. Percorreremos, polo tanto, de novo 25 concellos da provincia de Pontevedra para levar este programa que é xa unha grande referencia. Os concellos serán Pontevedra, Vigo, Estrada, Cangas, Mos, Cuntis, As Neves, Arbo, Nigrán, Ponteareea, Redondela, Silleda, Caldas, Lalín, Bueu, Tomiño, Pollo, Marín, a Illa de Arousa, Baiona, Salvaterra de Miño, Vila García, Gondomar, Soutomaior e Vilaboa. Por lo tanto, todas as comarcas da provincia. E ademais de as pancartas que colocamos nas dúas sedes, da iluminación co color contra a violencia machista, ademais de este proxecto que é o proxecto estrela da Deputación de Pontevedra contra as violencias machistas, o día 27, no pleno ordinario, tamén faremos un acto. Nese acto vai participar unha muller do mundo da educación moi comprometida coa igualdade, moi comprometida cunha educación en valores, unha muller que tamén traballa con nós nos calendarios competenciais que levamos a todos os centros da provincia de Pontevedra e que, sin dúbida, é unha das maestras máis recoñecidas e recoñecibles na nosa provincia. É unha muller que, ademais, ven de gañar o premio a mellor escola de España, que dirixiu durante moito tempo o CRA de Tui
que vaya a leer un manifesto no pleno do día 27. Falo de Teresa Domínguez, que vaya a falar da importancia da educación para a loita contra as discriminacións, as violencias, para empoderar as mulleres e que poidan ocupar os espacios que lle corresponden a metade de todo. E ademais, tamén nese pleno, imos repartir as postais que amosan o mural que a artista Nana fixo en Tui, que levaba por título Queda na casa, e amosaba a situación que viviron as mulleres e crianzas que sufriron maltrato durante o confinamento. Que terrible. O fogar a casa, que ten que ser un espacio de seguridade, pois moitas veces se convierte na cárcere máis terrible, e moito máis cando tens que estar confinada e non te podes defender do teu agresor que está contigo maltratándote 24 horas. Así que repartiremos esa postai para que todos os deputados e deputadas a teñan, e polo tanto tamén como un grito contra as violencias machistas. E por último, un ano máis, imos colaborar coa campaña en negro contra as violencias, imos repartir máis de 5.000 cartéis e 5.500 marcapáxinas nos 25 concellos da provincia de Pontevedra que están adheridos a esta campaña en negro contra as violencias. Así que, como se pode apreciar, unha programación moi extensa en torno á loita contra as violencias machistas. Nos, este ano, non imos facer minutos de silencio. Estamos fartas dos minutos de silencio e estamos fartas do silencio. Nos imos berrar alto e claro e non imos parar ata conquerir rematar con algo que é intolerable, que é co maltrato que sufrimos as mulleres e que saiban os machistas, os maltratadores, os asasinos de mulleres, que os despreciamos profundamente. Moitas grazas. Brava, brava. Perdí a sombra na rúa xunto má e achei a cor nas dunas dun olhar que brillou, roubou toda a luz e o tempo foi beduíno a cabalgar. Soñei a noite vai alta e a tua voz na vera tão baixa. O céu sol sereia na viagem, as tuas malas, o vapor do chá e o cheirinho a horta. Coração nos sala diz, feitiço de Iemanjá, coração de água dourada, fronteira no rio da manhã. Coração procurando sol, deixe se feitiçar. Coração nascendo de seu docemente, o afago do amanhã. E o balanço do mar é rumo e ritmo da tua paixão. Se não fosse ilusão, ai, ouvir seu nome, que vou viver então. Adoro me ser num sorriso e quando sai o sol, quero esquecer nos teus lábios e tomar essa dor, vestir na pele o desejo que chora o seu sabor, mas sem temor. Quero sentir seu calor, as suas mãos entre o deserto dos lençóis. Coração no estalo diz, feitiço de Iemanjá, coração de água dourada, fronteira no rio da manhã. Coração procurando o sol, oh, deixe-se feitiçar. Coração nascente de seu docemente, o afago do amanhã. Que a razão no coração esconde, que não percebe tanta confusão,
que ben gostoso como paso o tempo enredado nas cordas de violão. Na terracota do teu ventre, o espelho do teu umbigo que espalha paixão. Um saboroso coração batendo um tempero de cravo.